O Abanqueiro mantense líder do Grupo 1 Santiago na segunda futgal tras unha xornada na que Atlético Oleiros e Xuventud Aguiño gañaron. Menos sorte tiveron o Lesende, o Cruído, o Lampón e o Queiruga. A segunda futgal viviu a pasada fin de semana a 25ª xornada da competición e no Grupo 1 Santiago víronse máis derrotas que vitorias para os equipos da comarca. O que non levanta o pé do acelerador é o Abanqueiro, que suma xa 5 triunfos seguidos, polo que segue no máis alto da clasificación. O conxunto boirense viviu un novo derbi comarcal ao medirse ao Lesende, encontro no que se celebraron ata 6 goles. Os primeiros en golpear foron os do Concello de Boiro, que se adiantaron no marcador no minuto 22 co gol de Javier Romero. E antes do descanso, no 44, Carlos Teira puxo o 2-0. Xa no 50, o Lesende acurtou diferencias dende o punto de penalti, gol de Alberto Seijas, pero apenas 5 minutos despois, os locais colleron distancia coa diana de José Díaz. E no 69 colocaban o 4-1, logo do tanto de Alberto Torrado. No 85, Diego Cruz puxo definitivo 4-2. O Abanqueiro segue líder, mentres que o Lesende queda no 8º lugar da táboa. O Atlético Oleiros tamén sumou de 3 para colocarse sétimo. Os ribeirenses medironse ao Rois, conxunto que está en plena loita por evitar o descenso, e puxo as cousas complicadas obrigando os locais a remontar. A igualdade imperou na primeira metade e os goles víronse na segunda. No 49 os visitantes tomaron a dianteira, tanto inicial que igualou Manuel Pérez no 54. Pasada a hora de xogo, o Rois volveu a adiantarse e a reacción do Oleiros fíxose esperar ata o 78, cando Manuel Pérez puxo de novo a igualada. E cando parecía que o empate ia ser definitivo, o Oleiros colocou o 3-2 no 89, obra de Adrián González. E o terceiro equipo que pechou a fin de semana con triunfo foi o Xuventud Aguiño, que rematou a xornada noveno. Os locais medíronse o Victoria Fútbol Club e tomaron o mando dende o inicio do choque. No minuto 13, David Vidal adiantou os aguiñenses e xusto antes do descanso, no 41, Iván Ribeiro duplicou a diferenza. E tras o paso por vestiarios, José Fernández anotou o definitivo 3-0. O Sporting Lampón non puido sumar esta xornada. O Amión non teve opcións aos boirenses e impúxose por 3-1, polo que os do Barbanza baixaron ata o 6º lugar da clasificación. O Cruído no Llave tampouco puido puntuar, xa que o Racing San Lorenzo deixou a vitoria na casa ao impoñerse por 5-1, derrota que deixa o equipo a un punto do descenso. E o Queiruga segue fundíndose na táboa ao caer por 5-0 co Sar Extramundi.